populares galegos denunciaron o arbitrario, pouco transparente e electoralista reparto dos fondos europeos do Executivo de Pedro Sánchez, que beneficia a comunidades gobernadas polos socialistas ou polos seus socios. Estamos cansos de ter que recorrer aos tribunais para que obriguen o Goberno de España a darnos o que é noso, a darnos o que lle corresponde a Galicia. Exactamente de usar todos os recursos disponibles, legais e ilegais, para maltratar a Galicia. Os galegos non merecen ese trato por parte do Goberno central polo único pecado de non votar socialista nas eleccións autonómicas. O secretario xeral do PPDG tamén preguntou pola postura que adoptarán os partidos da oposición en Galicia, pois falta saber se Valentín González Formoso seguirá a liña sumisa do PSDG de Caballero sen atreverse a levantar a voz fronte a esta nova injustiza, ou se Ana Pontón fará o mesmo alboroto de sempre para despois continuar apoiando a Pedro Sánchez, ao que fixo presidente.